temos con nós a unha cara moi coñecida para moitos dos espectadores. Hugo Criado. CEO de Medrar. Hola, chicas. Que tal? Moitas gracias por vir a Vai de Lugo. Moitas gracias a vos por invitarme. Para mí xa sabedes que é un placer poder falar, compartir. Sodes increíbles. Moitas gracias. Contanos, quen é Hugo Criado? Estou nesa búsqueda de saber quen son. É unha temporada tamén intentando descubrir eso, porque ao haber cambiado de pequeno ahora mismo, como me definía, son o CEO de Medrar, o fundador, pero teño un perfil veterinario da parte que eu me eduquei, da parte que me levou a unha profesionalidade, pero tamén teño a parte futbolística, a relación co meu pobo, con Villalba, e tamén outras facetas na miña vida que me van definindo, pero non che podría contestar actualmente, estou nese camiño de descubrir, xa va a cumprir 42 anos, a empresa xa está consolidando, entón permíteme tamén este espacio de aprendizaje de mí mismo e descubrir, si poder contestar esas preguntas que creo que nesta etapa, cando tes 40 anos, empezas a plantear quen son, que se estou cumplindo cos meus obxectivos vitais, eso, pois, poderíame definir como CEO de Medrar e con eso dame para falar largo e tendido. Ímolo ir descubrindo ahora neste bien. podcast. E como persoa, como te definirías? Pois mira, unha persona moi curiosa, unha persona moi inquieta, unha persona que me gusta moito pasalo ben, disfrutar, é unha persona que confía moito nas persoas, son alguén que lle gusta apostar polo talento, polas persoas, por estar coas relacións sociales, crear eses ecosistemas onde todo o mundo aporte, onde todo o mundo poda conseguir retos, eso é algo que me define e intento leválo a cabo diariamente, vivir con esa coherencia, porque a veces tamén caes en outro tipo de contextos onde tens que loitar casi contra ti mismo ou contra a sociedade que vai moi rápido, pero nun día calmado, un día que te permites sentirte, saber onde estás. Se Hugo é unha persona moi optimista e con moitas ganas de crear relacións que permitan conseguir retos, conseguir obxectivos, unha persona moi competitiva nese caso. Naces en Vilalba, como recordas a tua infancia? Ostras, esas son preguntas xa vos. Debí ver o podcast de plenario para vir máis preparado. Só me quedei coas intros. Pois unha infancia moi guai. A verdade que moi relacionada tamén coas aldeas dos meus abuelos, co cual tamén tiña esa parte moi de familia, moi de aldea, pegado a un balón, a amigos, ali na plaza de Vilalba tamén, que agora vexo con moita nostalgia, pero para mí foi unha infancia moi feliz, moi tamén donde eu me enamorei do que me ensinaron na casa, que era ese amor por animales, pola terra, pola profesión veterinaria, que meu pai, como xa sabedes, é veterinario tamén, e aí foi donde eu, agora reflexionando moitas veces, diz, aquí é donde eu marcou o meu carácter, non? A parte de territorio, de personas, de querer axudar a aldea, iso inculcaronme moito ali, e recordo que volvería ali, cos ollos cerrados, e sin saber o sabido, como se di, non, eu volvería á mesma infancia. Cando nace a túa pasión pola veterinaria, polos animais? Ben da infancia, imaginamos, estudas despois, imagino que aquí en Lugo. Como foi esa etapa? Contanos un pouquiño. Pois eso, eu namoreime da profesión indo con meu pai, el facía o recorrido, e os días que non debía ser cando non tiña cole ou cando algún fin de semana, pois iba con el polas casas, e vía que xa non a parte só animal, senón a parte humana, de como ele axudaba as familias, como ele era capaz de a gandeiros que non estaban demasiado profesionalizados, axudarles a tomar boas decisións, tema genético, tema de mellora da explotación, de animalos a que Galicia avanzara nesa parte máis ganadera, e iso enamoroume. Eu, cando estudiei veterinaria, que logo sí, pois eu estaba enamorado desa profesión que había vivido con meu pai. Que pasa? Que eso facía 20 anos, cando eu entrei na veterinaria, cando entrei a traballar ali en Vilalba, pois creo que había 20 e pico veterinarios, cando meu pai, eu decíame, era eu solo ou dous. Claro. Entonces, entre o cierre de explotacións e a competencia, a profesión cambiara. Eso foi un shock para min, esa chegada a unha veterinaria que eu non me había enamorado, foi un dos impactos máis potentes que eu sufrín, que me fixo tamén, pois, ese intraemprendimiento meu de hasta tomar esa decisión tan dolorosa de deixar o que é a veterinaria clínica de grandes animales, de andar polas casas, deixala a un lado. Ese foi un punto moi... Recordo con moita pena, moi gris, moi negro para min. Non é plato de bon gusto do que tú te enamoras, chegar a un punto que te desencantes e que teñas que apartarte a un lado. Xa desde moi novo sabías que querías dedicarte a veterinaria ou non? Sí, eu sabía que quería ser como meu pai, eu vía que cuidaba os animales, que estaba todo o rato rodeado de xente, que todo o mundo o quería.
isto é o que quero ser eu quero ir polas aldeas, quero ser reconocido, que me conozcan porque lles axudo. Entón, daí veu tamén, o que logo seguramente me preguntaredes, pero daí nace os primeiros briznas, as primeiras raíces de medrar, de poder axudar a quen máis o necesita, que normalmente é pues, ese sector máis primario, esa parte máis da aldea, máis do campo, máis dos labradores, e aí nace esa parte máis sociológica do veterinario. Non tanto, eu descubrín que non era tanto a clínica, aí non era bon, pero sí que na parte sociológica, creo que puiden entender moi ben o que necesitaba ese rural gallego, e de aí me enamorei, de aí eso sigo enamorado, da profesión e desa pata de ser capaz de integrar o que é a forma de vida coa forma de manejo dos animales, co manejo dunha explotación e con levar un produto de alta calidad á boca dos consumidores. E que che levou a dar o paso de formar Medrar no 2018, se non nos equivocamos, non? Sí, pois recordo sí que ves como moi divertido, porque daquela éramos dous socios, Julio de Vilalba, e sempre estábamos insistindo, dedicaba máis á formación, porque o que vos contaba, deixei a veterinaria clínica, por tamén o fútbol, que é unha das grandes pasións da miña vida, pois ainda que era amateur, que estaban falando que era o Villalbés en terceira división, que non era nada máis, pero ocupábame tanta energía que foi central na miña vida, co cual aí paseime máis á formación, estuve nunha academia onde buscaba cursos, dábaos, era comercial, era de todo, pero para dedicar o tempo ao fútbol. Pero xa iba salindo en min que eu non me podía dedicar a eso, eu sabía que tíamos que facer algo, e cun socio ali en Villalba, joder, pois temos que montar unha empresa para axudar a outras empresas, aquí nadie pide axudas, joder, que non estamos nada profesionalizados. De feito, pois eso, hasta non tiñamos nin nombre, pero habían salido unhas axudas do IGAPE, Rural Emprende, e xemos, joder, pois podíamos pedila. Pero claro, o típico, pois hai que ir á notaría, hai que pedir un nombre, pero nombre de que? Non tiñamos nin sabes, estábamos facendo mezclas cos nosos nombres, Juote, Uguite, bueno, con mezclas raras desde agora, HB Soluciones, bueno, moi mal. Ese día que tíamos que ir á notaría, elegir o nombre pola mañá, eu iba no coche, levantei e me acordeime da frase que me decía sempre o meu abuelo. Hai que medrar, a Galicia debe medrar, esa palabra, e esta é a empresa que temos que montar, medrar, Smart Solutions, nesse sentido, pero o nombre medrar é o concepto, que era en ecosistema, non? De feito, o logo xa é referencia a ese crecimiento en base a ese medrar. A verdade é que é un nome super significativo. Sí, que temos a condicionante que en Madrid, os que leen o Quijote, medrar é algo negativo, xa sabedes que é crecer a costa de alguén, pero como en inglés nadie se entera, e os gallegos o valoramos tanto, por ahora seguiremos nos chamando medrar, e seguimos mantendo ese espírito, de como se montou en Villalba, pois intentando axudar as empresas de Villalba, como eso estamos cambiando de mercado, de ámbito geográfico. Estamos xa facendo proxectos en Europa, proxectos nacionales tamén, con empresas de diferente índole, pero con mismo logo, con mismo idea e mellorada, non? Fala moito de transforming while performing, o sea, transformando mentras facemos, mentras traballamos, co cual aí, para mí é un orgullo desa idea que tú me dices de como empezou en Villalba, con que tíamos que axudar ás outras empresas, como estamos conseguindo. Que pasa? No outro ámbito, desde outra perspectiva, con moito máis rigor, moi vinculados á innovación, a I+D, a esa parte máis científica, máis de conocimiento, que aí tamén me devolve un pouco a ese ámbito máis do que eu estudiei, donde xa necesitabas ter uns conocimientos máis avanzados do que é unha explotación, do que é unha produción de alimentos, e aí é nese punto onde convive veterinaria con medrar esa parte de axudar aos demás. Aí formase un triángulo, un escenario, xa non de lados, hai múltiples lados, que sería outra figura, pero que se parece máis a un ecosistema onde eu me atopo moi cómodo. E cal foi o proxecto que dices ti, isto vai pa diante, vai funcionar? Póñeseme a piel de galiña, Agora, esta pregunta non me fixeron casi nunca, pero se son sincero, cando fixemos o primeiro proxecto con Leite Río, Milchain, un proxecto no que empezamos a traballar con Carmen Lence, recién chegada á súa propia empresa, pola morte do seu pai, e no que nos permiteu acceder a un proxecto que en Lugo non se solían facer, no que ao lado de Lence intentamos xuntar startups como a de Inogando, que é outro chico que debería vir algún día por aquí, e como xuntando startups, conocimiento e a nosa labor, pois conseguimos de un proxecto que normalmente iban para Citroën, para Navante, para grandes empresas, conseguir leválo a Lugo, que os cartos quedaran en Lugo, que se fixera un proxecto para ganaderías, xuntando tecnología, conocimiento, innovación, sostenibilidade. Ese foi a nosa catapulta, xa non só financiera, que a veces necesitas ese, senón tamén de dicir,
que valemos. Isto podemos competir nese punto. E aí, para min foi un momento vital de isto non é unha cousa de Villalba, non é dous amigos, isto podemos ir en serio, e desde aquela, pois iso, hai moitos máis Milchains, gracias a Dios, hai moitos proxectos que xa nin sei o nombre. Moita xente, cando pensa nunha consultora, véñenselle a cabeza informes. Que é o que realmente facedes en Medrar, para que non vos coñeza? Como o describirías así de forma moi simple? Apuntas ben, porque a palabra consultoría como é un caixón desastre, non? No que a xente cree que a veces pides axuda simplemente, outro cree que faz informes, outro que acompañas proxectos ou que gestionas a PAC de gandeiros. Nos, claro, aquí en Lugo tampouco temos no imaginario con quen compararnos, porque é algo pues, que non había ou que se está tamén en Europa, xa existe, e ao final eres como unha agencia de innovación onde eres capaz de, no noso caso, pues, ideas, proxectos, dirígelos, preséntalos a convocatorias europeas, nacionales ou regionales, e unha vez que salen eres capaz de pues, axudar nese seguimiento, nesa ejecución, e por suposto con unha justificación económica, pero onde tú además non queres ser un mero levador de papeles, un mero pois un juez administrativo, senón que tú queres ser parte, queres ser un activador, queres ser din Europa un broker innovation, eres capaz de facer que as cousas pasen con innovación, con outra mirada, e aí como consultora pois distanciaste un pouco do que é o clásico, non? De que sería máis unha asesoría técnica ou unha oficina técnica. Nós estamos nunha capa, ou intentamos estar nunha capa de coñecemento superior, onde che permite, pois eso, ter ideas como do Milchain, inspirarte e ser capaz de leválas a un proxecto e ejecutalas. Aí é nese punto, sobre todo moi centrado no agroalimentario, e con a capacidade de I+D+I, que ao final aí grande de investigación, que son pois, cousas que poden estar máis cerca da universidade, a D de desarrollo, un desarrollo tecnológico, de proxectos máis piloto, onde ainda hai que testar, e a parte da I pequena, que é innovación, que eso xa chegar ao mercado e ser capaz de conectar todo ese valor que pode haber na universidade, que pode haber en centros, que pode haber incluso nas empresas, como leválo a proxectos finalistas, proxectos que toquen mercado, que generen riqueza, que generen, pois, que eso que hai en Lugo, que temos pois, moi boa materia prima, pero non somos capaces de que o valor este perfectamente transferido, que eso genere riqueza en todos os eslabos e que ao final traballamos coordinados. Entonces, eso é Medrar. E onde ves Medrar dentro de 10 anos? Pois xusto esa reflexión levámola facendo esta temporada, porque vamos a cumplir en 2 anos de 10, estamos realizando tamén o plan estratégico 26-30, e coa irrupción da IA e con estes cambios geopolíticos, pois eu creo que naide dá dito, e menos nós, unha empresa tan pequeniña, onde estarás, ou como, ou con que formato, ou con que fórmulas de traballo, porque vai cambiar o novo paradigma mundial, pois vai facer que isto chegando non sei se en 3, en 5 ou en 10, pois vai haber un cambio de forma de traballar. Pero como vexo Medrar axuda, o sea, sendo parte, sendo referente no sector, sendo referente na I+D, sendo capaz de traducir as necesidades ou normativas que podan vir de Europa ou tendencias mundiales, ser capaz de implantalas en local. Un dos lemas ou leitmotivs que nos move, que está na nosa web, seguro que vistes, que é Thinking Global, Improving Local, co cual é seguir vendo o que ocorre en global, pero pensando en global, pero impactando no local, facendo que as cousas pasen aquí, co cual, pois vos digo, non sei como, se será como a consultora, se como un centro, se como non sei como se chamará daquela hora, que estaremos ao pé das empresas de Lugo, da sociedade, de todo o que é dos que vivimos aquí, intentando pois dar ese valor, eso está claro, e sobre todo eso, creemos que vamos ter que seguir crecendo como equipo, porque nos faltan aínda certos perfiles, por co cual aquí sempre animo a xente de Lugo que se acerque por Medrar, a un café informal, que nos conte quenes son, que necesitan, así saliron as últimas 2-3 contratacións, dunha forma moi natural, de xente que se acercou, oi, eu quero axudar ao desarrollo de Galicia, eu quero que Lugo non se quede atrás. E buscamos un hueco dentro do equipo, en certos proxectos, e xente que se incorporou así, desa forma tan natural como pedir un hueco e demostralo con acción de que podía impactar en Lugo. E ti que estás tan posto ao día do sector do campo, cal dirías que é a problemática actual que ten? Esa pregunta non te podo responder, porque son moitas preguntas. O problema do campo, falábamos últimamente, que son moitas dimensións. O campo ten retos industriales, que pode ser incluso de maquinaria, ten retos agronómicos, de maíz, de huerta,
de suelo, de fertilizantes, ten retos sociales, ten retos culturales, ten retos de vivienda, co cual, unha das grandes problemáticas é que intentamos, como Galicia, ou non colocamos o problema na capa onde está. E pedimos a conselleira de Medio Rural, que encima que é unha gran amante do medio rural, pedimos que solucione problemas de vivienda. É imposible, non está na súa capa. Está moi lonxe de onde está a solución. Entón, nós como Medrar, eu vexo o campo con unha potencial increíble. Para min, estamos no camiño de ser non só unha despensa, sino unha potencia agroalimentaria. Estamos nese camiño. O que ocorre en Lugo non ocorre en ningún lugar do mundo. En ningún lugar do mundo que eu conozca. Pode haber algún, que ojalá xa un vai de Nueva Zelanda, nos digan, sí, aquí temos eso. Pero non ocorre en ningún lugar do mundo que en 50 km cuadrados haxa as mellores ganaderías lácteas, a Facultad Politécnica, a de veterinaria, que haxa centros de inseminación como Fontao, que haxa grandes industrias multinacionales, que haxa pequenas queixerías, denominacións de origen, que haxa consultoras especializadas, todo en 50 km. Eso só ocorre en Lugo, co cual a potencia é increíble. A pregunta que vexo con potencia, pero en varias dimensións. É moi difícil coser e enhebrar esas dimensións cando a xente quere traballar separada. Nós estamos intentando esa parte máis de evangelización, de falar, por eso non rehuimos cando nos chamades, cando alguén nos invita a unha charla, a poder falar e abrir esa parte máis de conciencia e dicir, ostra, non damos solucionado un problema desta capa queixándonos, cerra unha ganadería, pero é un problema industrial, é un problema de leite, é un problema veterinario, zootécnico, é un problema cultural, que nos cerra unha forma de vida. Temos que saber en que capa está, porque aí vai estar a solución, non na capa máis lonxana. Entón, nese caso, vexo moito potencial, pero tamén moito por dirimir aínda. E baixo o teu criterio, consideras que o rural galego está aproveitado? O potencial que ten? Non, porque tampouco está o rural nin o gallego, nin o español, nin o europeo. Nas políticas europeas ou nas tendencias, xa non só por políticas, senón as tendencias sociales, podo poñer o meu caso, que te vas desplazando das áreas máis interiores porque non tes servicios, porque cada vez vive menos xente, co cual é un efecto de dispersión, un efecto que canto menos xente vive, menos xente quere vivir, co cual estamos nesa tendencia, nese círculo pernicioso, no cual, como se fai pouco, invírtese pouco, e como se invirte pouco, faise menos. Co cual estamos nese punto que é crítico. A verdade é que sí que hai grandes casos xa de éxito, ou cambios de tendencias, as escolas agrarias volven a estar cheas, ou hai xente índose a vivir a concellos pequenos, pero eso non é o rural, o sea, non é o campo, eso é o rural. Xente que quere vivir en urbanizacións que se vexa o verde, pero eso é rural. Campo é vivir da actividade primaria, que genera a veces olores, ruidos, entón ainda vamos ter esa problemática seguramente que resolver dentro dos que queremos vivir do campo, dese desarrollo ligado a unha actividade, non un desarrollo ligado a abrir urbanizacións ou turismo que vayas vivir a unha aldea a Villalba e que non queiras que alguén pase co tractor. Entón, sei que hai moitos retos, pero tamén sei que hai xente con capacidade para resolvelos. Entón, para min é cuestión de tempo que a xente nos demos conta da oportunidade e tamén vendo os veciños de outros territorios como están quedando vacíos e creo que é un momento importante en Europa e estáse debatindo xa os informes que saliron outros anos e agora ven unha negociación da PAC e do novo reglamento, do novo presupuesto europeo, co cual iso vai afectanos directamente. Outro día nunha charla falábamos que moitos dos problemas que temos queremos que está a política moi alejada. Eu non confío na política, pero son políticos, son de ideología. Hai problemas que estamos sufrindo agora que teñen moito máis que ver con ideologías de Europa, o que nos fixeron creer tamén, certas cousas que eu xa non entro, que non é un ámbito para isto, pero estamos a sufrindo. De como, tú, se che poñen trabas a vivir no rural, non vas a vivir no rural. Tú, se pagas os mesmos impuestos de vivir en Noche, en unha parroquia, a miña parroquia en Villalba, que pago o mesmo IVA que vivir na Castellana, o mesmo IRPF, pero non teño hospitales, non teño taxis, non teño policía, non teño guarderías, non teño nada, ao final acabaste por decantación ou por aburrimiento, acabas indo de vivir a Coruña, o que vivía na Coruña irá a Madrid, ou de Madrid irá a Berlín. Iso é un movimento poblacional que é imparable a non ser que se tomen medidas drásticas. Entonces, eu estou esperando, ou seino, que iso ten que ocurrir porque Europa ten que reaccionar, non hai volta atrás.
Entonces, nese punto, vémolo como moi positivo, seguro, porque isto é un cambio de ciclo, aí vai no acelerar, pero, repito, non catastrofista. Eu confío en que é un cambio hacia darlle valor ao ser humano, darlle valor aos que queren pois, vivir tranquilos, porque non pode estar afogado en burocracia, non pode estar afogado en tonterías. Eu non estudiei veterinaria para estar detrás dun ordenador subindo datos a unha sede electrónica. Naide, cando era pequeno con 10 anos, e tú que queres facer? Eu quero cubrir papeles. Naide, dos que estamos aquí. Iso que se está convirtiendo en Europa. Decir, pero como temos a xente con a capacidade por encima da media a nivel mundial facendo tareas de non valor? Pois esa lógica afectalle máis ao campo, porque ten menos xente. Eso en Vigo dará igual, porque sobra xente para traballar. Pero nós non. No campo, cada persona que se vai é unha gran derrota, porque é unha posibilidade, unha familia, de un valor, é unha conexión máis de xente que podría estar dedicada a dar valor. Entón, bueno, que en esas reflexións eu son moi optimista porque vexo briznas, vexo cousas xa moi boas de rayitos de sol que empezan a dar en moitos territorios. E creo que é cuestión de tempo que eso seña o habitual. Esperemos, entón. Bueno, deixando un pouco o medio rural e o campo de lado, tes tamén unha faceta de deportista. Comezaste no fútbol no Racing Vilalbés. Sí, pero moi novo. Sí, pero non sei se é deportista. Idade física. A veces era deporte. A veces xogábamos ao fútbol e a veces facíamos deporte. Pero sí que a miña vida, de feito, eu, como veterinario, tampouco tuve unha formación en empresa. Tuve que facer un MBA. E moitos dos razonamientos ou criterios que uso están da educación deportiva que me deron no Vilalbés, non? Desa parte de equipo, de compañerismo, de lucha por objetivos, eso venme do fútbol. Para min, xa sabedes que son do Vilalbés de toda a vida, por cousas, tuve que xogar noutros equipos, tamén por irme vivir fora, pero para min non existe a miña forma de ser sin todo o que vivín desde os 5 anos ali no Estadio Roca. E que significa o fútbol na tua vida? Pois é un epicentro, cada vez menos, porque Medrar ocupa un montón, pero o que eran os entrenamentos, eu organizaba a miña semana en función dos entrenamentos, hasta fai 1 ou 2 anos, que días entreno, que días xogo, a partir de aí iba colocando o resto das tareas, e para min eso é unha forma tamén de quitar a energía mala, de centrarme en cada vez, o sea, podo ver menos, pero para min foi, incluso as vacacións era vamos ao Mundial, vamos a Eurocopa, era epicéntrico. Primeiro o fútbol e logo as seguintes capas. De feito, como vos decía, acabei deixando a miña profesión veterinaria por facerlle máis hueco a miña pasión, que era o fútbol amateur. Se digo, se chego a ser bon, mi mal, xa deixo a familia. Entonces, que eso para min foi algo moi bonito, sobre todo ligado ao pueblo. Eu tiña esa parte que vos digo de Villalba, e representar o Vilalbés e poder convertilo sobre todo en o que ora é, axudar co meu esfuerzo, porque a calidad non había, pero sí que esfuerzo, a convertirlo nun club referente na provincia, onde xogaba xente da casa, onde tiñan os valores moi marcados, onde todo o mundo era importante, desde o canteirán ao fichaje estrella, e todo iso, como os decía, nunha parte moi grupal, moi de equipo, moi de valores, moi desa honestidade. Para min, moitas veces digo, estou tomando esta decisión polo Hugo que fixo o deporte no Vilalbés. Isto é unha decisión, unha forma de vida tomada desde o campo de fútbol, desde o Roca, non desde un MBA ou desde un punto de vista estratégico. Está basado no que eu mamei ali en Villalba. Entón, algún día veremos a un Hugo criado adestrador ou non? Fixen o curso nivel 0 ou nivel 1, xa non sei ni que nivel é, pero non teño tempo. Sí que me gustaría, pero non sei se tería capacidade, pero sí que me gustaría poder aportar, sobre todo no Vilalbés, non sei se adestrador ou directivo, ou non sei, xa fixera daquela en juveniles, axudar a un compañeiro, ser entrenador, gústame, porque gústame a parte de personas, volvemos ao mismo punto como na veterinaria. Interésame máis non tanto táctico e o técnico, sino como a parte de actitud das personas, de ser capaces de dar a súa mellor versión. Aí sí que me vería como... Pero gustaríame, cando planteas, non planteo, mira, ni siquiera no Real Madrid, como todo o mundo, eu quero, senón, me gustaríame entrenar ao Vilalbés, sí, pero digo, non creo que este capacitado. Veixo que hai agora a Juan, a Simón, a moitos que pasaron por Vilalbés, digo, eu non dou tido esa capacidade metodológica, eu son moito máis... non aguanto, o sea, tería demasiado, querría acabar a Liga na jornada 1. Claro. Entonces, aí sí que non teño esa paciencia, pero sí que seguramente en algún perfil podría axudar ali en Villalba, que cando me toque, pues intentarei. Estar vinculado de alguna maneira. Sí, esa vinculación, ese poder devolver o que me deron a mí, repito, claro, por ese agradecimiento
de que sin o Villalbés e todo o que me enseñaron, o bon e o malo, porque tamén aprendes cousas malas. Dices, ostra, que kamikazes éramos. Moitos que estarán aquí escoitando dirán, pero estes tíos iban polos campos e eran duros. Pois tamén dicir, ostra, non fai falta a veces tanta dureza como para ganar un partido, como que a veces hai que ser máis paciente ou menos combativo e acabas ganando igual. E sí que querría devolver a Villalba, ao equipo, pois todo o que se invirteu en min, porque ao final eu iba ali e formáronme como persona. Nos últimos anos vimos unha entrevista túa que falabas dunhos cambios de hábitos, cambios de estilo de vida. Contanos un pouco sobre isto, que supuxo para ti? Pois sí, é un pouco o que vos introducí ao principio. Eu desde fai unha temporada pois tamén dime cuenta que tiña que aprender a frenar. Non só a vida consiste en acelerar, sino tamén hai que ter esa capacidade de reflexionar, de parar. E sí que a nivel nutricional e sobre todo a nivel mental, non descubrín pois esa parte da meditación. Estamos traballando tamén tanto a nivel individual como en Medrar con coaching e liderazgo emocional, que se chaman Ralalla, os chicos de Ribadeo, como a empresa matriz de aquí, e que me están axudando un montón a abrir esa mente, ser capaz de parar os pensamentos, de pensar, de reflexionar, e de que eso me permita pues, vivir máis acorde a miña forma de ser e unha forma máis equilibrada, co cual, para min, ese cambio de vida, de hábitos, foi clave, incluso ese cambio incluso de localización, de que eu xa non vivo en Villalba. Decir, eso generou, ou foi-me generando certos momentos críticos de perder un pouco, de decir, perdo a vinculación, que se fai agora? Entón, salíndome eso, incluso para unha startup que me generou tantísimo desgaste, pois tuve que aprender a cuidarme, reaprender, porque encima con certa edad pois xa non tes esa forma, non é fácil desfacer hábitos vellos, e aí, pois eso, aparte de non beber alcohol, de cuidar máis a alimentación, madrugar, dormir mellor, intento, xa chigo, non son o Dalai Lama, ni moito menos, pero sí que houve un cambio radical en min, que moita xente do meu redor veo, e na empresa tamén o valoran, porque é máis fácil traballar comigo, polo que vos dicía, dentro dunha certa metodoloxía, un certo orden, porque era unha persona que vivía moi no caos, gustábame ser caótico, gustábame. E iso, claro, cando che paran a mente, podes seguir tendo actividade cerebral alta, pero non todo o día. E iso para min foi un cambio radical. Ao final hai que dedicar tempo a un mismo, é moi importante. Sí, eu recomendo a xente que a veces creemos, é moi daqui de Galicia máis rural, de que hai que facer. Estamos educados, sobre todo nos da terra xa, facer, traballar, se non eres un folgazán. Entón, claro, moitas veces non paras por pensar que non se pode facer. Entón, non te dedicas a ti mismo, pero como vou parar, como non vou traballar un sábado, son empresario, estou montando unha empresa os sábados, os domingos, eu traballaba, obligábame a traballar, e se non sentíame mal, co cual entras nun bucle que hasta que alguén che di stop, ou tú mismo, o corpo, che para, a mente, chega momentos de que perdes esa felicidade, dices, que me pasa, se está vindo ben medrar, estou ben a casa, pero realmente que non che dá tempo a parar, a reflexionar. Entonces, esa ferramenta que me deron en Ralalla, de parar, meditar, pensar e aceptar como van as cousas, a min quitoume muchísimo peso de encima. De feito, daquela que, igual éramos a medrar 6-7 personas cando empecé esta dinámica de traballo, e agora somos 12, e vivo máis tranquilo. Co cual é algo que lle recomendo a todo o mundo, que sea capaz neste mundo de hiperconexión, de problemas inventados, de egos desbocados, ser capaces de cuidarse, de poñerse a un mismo no centro, e os resultados veñen igual. Porque traballo síguelo facendo, o que non estás coa cabeza pensando que tens que estar 12-14 horas, igual as fas, pero falas desde outro punto, falas desde a pasión, desde a ilusión, e non desde de sensación de que non chego, ou que se non entrego isto non teño ese valor. E a min iso estáme funcionando, co cual creo que o resto podrá funcionar, porque eu non teño nada, non viña de nada así. Un dos cambios que fixeches foi sacar as redes sociais do móvil, non? Sí. Notaches cambio ou non? Sí, e noto que as boto de menos moitas veces. Cando está un máis nervioso, necesitas a dopamina de... Sí que o fago, a veces descargo, porque temos tamén as redes profesionales, ou xente que me fala por LinkedIn, pero iso de animamos a todos, en que vos dedicades moito a social media, pero intentar desconectar de redes, porque xa non son as horas, iso é un desgaste de dopamina, incluso de infelicidade, porque ves que outros fan cousas, todo o mundo che vendo mellor nas redes, entón tú mesmo generas unhas angustias, unhas ansiedades de que non chego, non estou a última, empezas eso, actívase, por lo menos en min,
unha vorágine de sentimentos, de emocións, de pensamientos que son imposibles de parar. Por eso non me extraña que ahora regulen un pouco dos chavales, porque nós que somos adultos podes ter un certo capacidade de freno, pero eu non tiña tampouco, porque cando estábamos, pois eso, pídeche a veces... É aditivo. É aditivo. Aditivo total, Sí. como a min que me pasa moito co azúcar e co chocolate, pois dime cuenta que as redes estaban facendo unha... Sabes, estabas usando mal, non digo que a ferramenta sea mala para divertirse, para aprender, incluso ahora uso moito para encontrar xente interesante, xente da que aprendo, pero non cun consumo, eso, como unha excesivo, cousa... non? Excesivo é unha cousa, como dice ela, unha cousa é comer e outra é comer chucherías, eu estaba usando como se foran gominolas de dopamina. Ahora Claro. non, ahora que se as vexo na casa, ou a veces descargo, pero pon algo consultivo, un rato, e iso tamén animo a xente, sobre todo os que traballamos coa mente, que hoxe en día é un desgaste continuo desde que nos levantamos, e ao final, claro, os nosos abuelos non necesitaban ir ao psicólogo, non necesitaban coaches, non necesitaban desconectar, por iso tamén a xente salía de outra forma, non sei se o estades notando, pois iso, que antes había moita máis festa porque era onde se facía socialización, agora casi necesitamos desocializar. Un cambio drástico na nosa... Os que, bueno, vos sodes máis novas que a min, pero é drástico este cambio, de decir, que non necesito o fin de semana beber para socializar, necesito non beber para ver en mí mismo como vou, como é a miña vida. Entonces, eu, que era, igual, plenario, falolle el, plenario, que eu era un gran cliente da Hermo, de moitos sitios, tamén, como eu era empresario dos da barra dese lado. E, ostra, eu isto mesmo non podría seguir, xa non por edad, porque eu con esa capacidade de desgaste mental non me imagino un sábado, pois eso, acostándome moi tarde e tendo que o lunes, por eso fui deixando. Tamén me costou, porque sempre añoras, ostra, que ben se pasaba antes, pero creo que ahora mismo non me imagino con este, xa che digo, volumen de información, de que parece que tens que interpretar todos os días, senón non vales. Eu estou intentando baixar desa moda, pouco a pouco, gradualmente, tamén eso, ao final tens que vivir en sociedade, pero é así o meu camiño. E como desconectas? Pois gústame moito meditar, gústame moito os fines de semana cenar con miña muller e falar largo tendido. Bueno, o deporte, que ahora, claro, fútbol sigo xogando en veteranos, ali en Coruña, que me gusta só un día a semana, pero faime ese efecto de estar máis pendiente deso. Gústame eso, camiñar, pasear, playa cando toca, e estar coa xente. No momento que, sobre todo eu ainda non teño fillos, pero sempre que veñen amigos con nenos, a min eso é como unha... Aí olvídaseme ceo de medrar, ceo de non sei que, nese punto é dicir, volves á vida, non? Estar coa familia, con nenos pequenos, onde só te tens que preocupar de cuidalos, de enseñarlles, de disfrutar. Ese punto é cando o meu cerebro, pois, se relaja, paseos largos, personas, nese mismo equilibrio estou intentando que eso poda ser diariamente, xa non só unhas desconexións cada X tempo, non? Que poder ter todos os días unha dosis de relax, senón non merece a pena. Vosotros que tamén conocedes moita xente, vedes que senón chega un punto que non merece a pena. Bueno, pasamos a nosa ronda de preguntas rápidas. Comezas ti, Maitane. Comezo eu. Un lugar da Terra Cha. Villalba, sí. Estaba clarísimo. Claro, que eso non pode ser outra cousa. En Villalba, ainda que non turísticamente non somos un reclamo, pero sí que estar en Villalba, a mí polo menos, me gusta un montón, por a xente que temos, tamén esa parte gastronómica, a parte das persoas, ali, calquer persona que veña pasa ben. Que pasa? Teremos que cuidar un pouco mellor o noso patrimonio, a nosa parte máis turística, pero gústame moito a Villalba, o meu pueblo, ojalá tamén poda desarrollarse no futuro. Un referente profesional? Xavier Marcet é un consultor catalán, agora xa, primeiro foi ídolo e agora xa é amigo personal, leo moito, recomendolle moita xente tamén esos ecosistemas de innovación aberta, de ser capaces de dirigir unha empresa desde o humanismo, que non quere decir o buenismo, e para min é un dos meus referentes como consultor. Un equipo de fútbol? Dous, mellor dous. O mellor da historia, que é o Real Madrid, e logo o Villalbés, Racing Club Villalbés, como equipo máis competitivo daqui de Galicia. Un hábito que che cambiou a vida? Meditar polas mañás. Perfecto. Un libro que recomendes?
Un libro que recomende. Crecer haciendo crecer, de Marcet. Un proxecto de medrar que che faga especial ilusión? O Milchain que vos contei, porque é o primeiro, pero que me faga ilusión casi todos, porque hai moita pasión aí metida, pero é que non vos sabría dicir cal, pero sempre conto, non sei se dá tempo, pero nós temos un cliente que nos paga, non sei se son 40 ou 50 euros ao mes. Para mí é o que máis ilusión me dá, é o cliente máis pequeno que temos, porque agora digo, non, faturades, tedes proxectos moi grandes, pero ese pequeno peluquero que lle fixemos un aplicativo para reservas, para min ese é un dos proxectos que máis cariño lle teño, porque me recorda que fomos pequenos e que seguimos sendo pequenos, que hai xente de un peluquero, de un empleado que sigue dependendo tecnológicamente dunha innovación que habíamos encontrado aquí en Lugo. A persoa máis famosa dos teus contactos? Que pregunta. Complicada. No. Será Roberto Trasorras, por fútbol. Sí, seguramente Roberto Trasorras. Quizá Yaiza Canosa, que tamén é unha startup de startups moi potente. Pois non sei, a verdade é que nunca me fijo. Bueno, con esos chéganos. Vale. Monarquía ou república? Monarquía. Da boa. Un partido que nunca esquecerás? Un partido de fútbol. Sí. Pois seguramente o Villalbés a Laurín de la Torre, da primeira fase de ascenso que xogamos, eu xa non había estado lesionado casi 10 meses, e volví faltando 2-3 jornadas, e xoguei o playoff, e marquei o primeiro gol o gol que daba a victoria, casi ao final do partido, de feito teño esa imagen na casa, é dos partidos que máis recordo con alegría, tamén o de volta fora moi triste polo que ocurrira, e tamén un partido que xogándonos o playoff moitos anos despois donde había levado un golpe que logo non puiden continuar, tuverame que ir ao hospital, pero que contra Orosa, que é un dos partidos que máis me gustou, ainda que só recordo media hora que logo co golpe perdín a memoria, pero un partido de que me sentín o máis cercano que pode ser alguén a semiprofesional, non? Polo tipo de partido e a xente que había na grada. Bueno, que é máis duro? Un partido a 40 grados ou un día intenso de traballo? A min, o partido a 40 grados. Para min eso, o calor eu non tolero. Matador. Sí, para min o calor, sin embargo o traballo, medrar, houve días moi intensos, e cando fas en equipo, e con un propósito, e sabes que vas a axudar ás persoas, a min aí non me preocupa o esfuerzo. Se non foses veterinario, serías? Pois nunca me o plantei, pero seguramente algo que tuvera a ver cos persoas. Eu creo que un psicólogo ou coach, porque me gusta moito a parte humana, a parte sociológica, a parte de comportamento. Por aí iría o meu. O último capricho que te deches? Que os meus caprichos son pequenos, comer pan, que non me deixo o nutricionista, entón a veces xogo aí e compro un pouco de pan, pero eso a nivel culinario, logo, pois, é que o resto non son caprichos, intento, sabes, evitar, ao final, pois, se compro algo, pois, que sean decisións motivadas, se un coche, pois, que sea o mellor coche que podo ter por nivel económico, ou unha casa, ou, sabes, para vivir, non me gusta caprichos de marca, o sea, creo que aí sí que vengo a dicir a mesma parte da educación, non igual o do fútbol, nosotros non Villalbés, ser humilde, non? Dicir, de feito non teño nin reloj, poño a veces por levar un reloj, non considero que teña caprichos, que igual é un problema, debería darmos para tamén vivir ainda máis relajado. Algo que che gustaría aprender? Gustaríame aprender, estou indo a inglés, pois mellorar eso, como todos, eu creo que todos, e aprender inglés, pero sí que esa parte de lingua, e sobre todo, gustaríame aprender a usar correctamente a inteligencia artificial. É algo no que estou con certa incertidumbre, no que aínda non din o salto a manexala, a poder domala, a entendela, e creo que pode ser algo que me axude a mí mismo a
a surfear ese novo mundo que ven. Unha decisión difícil da túa vida. Irme vivir fora de Villalba. Esa foi unha, porque é deixar esa sensación de abandono do nido, e deixar a profesión veterinaria no seu día, a veterinaria clínica, por pasarme á parte formativa. Como che gustaría verte en 10 anos? Pois a mí gustaríame verme, e a nivel personal, eso, pois moi tranquilo, vivir en paz, ter xa a familia formada, e a nivel profesional, pois eso, que me vexan como esa persona de confianza, ese referente na parte de I+D+I, de innovación no sector agroalimentario, que a xente nos vexa como ou me vexa, nese caso liderando, pero o equipo, como ese referente, esas persoas honestas, transparentes e que están ao lado do sector. A mí gustaríame que, pasados estes anos, seguir mantendo esta reputación, esta forma de ser, e que a xente nos vexa como alguén confiable, fiable e divertido, porque ao final a mí gustame que todo isto valga, aparte económicamente, que é o que che piden moitos clientes, pero que seña para divertirse, para que podamos disfrutar da vida. Bueno, e para finalizar, non sei se nos queres deixar algunha reflexión. Pois sí, mira, pilladesme así que non... En frío. En frío, pero dúas reflexións, se queredes. Unha para vos, que dá gusto, que se aposte por facer cousas diferentes en Lugo, que xa fixestes en Ribadeo, en unhas zonas acercando como se nós vivíramos xa en grandes cidades, non? Pues, facendo podcast de aquí, facendo periodismo de aquí, facendo publicidade aquí, e para min é unha reflexión de que podrían aplicarse moitas outras empresas e moitos sectores, que se pode facer cousas diferentes e potentes, aínda estando en sitios pequenos. Porque a xente di, non se fai porque naide o vería. Faino, e a ver que pasa. Exacto. Co cual vos, esa reflexión para os ointes, e tamén para agradecervos a vos que facedes eso e nos facedes sentir como se fóramos importantes, que a veces a parte máis de sentirse, que vos decía, é máis que a parte de tocar ou que vayas ganar cartos ou outra cousa, pero xa te sintes como que hai alguén que te quere escoitar. Eso é gracias a vos. E para mí mismo, ou para os que nos escoiten de eso, de que en Lugo temos moito potencial, sei que vimos tamén de anos como dese abandono, ou de que moita xente se foi, e parece que non importamos, pero hai xente moi guai, xente que en todos os concellos hai cracks, pode ser, repito, porque é o episodio que vin antes que é plenario, o seu socio Javi Regueiro, como dos chavales poden crear cousas que non existían. Iso hai en todos os concellos de Lugo. Animo a todo o mundo que a súa vez animemos a esa xente, que os apoyemos, porque Lugo pode ser unha provincia, ten un potencial enorme, e para mí a reflexión é que se fóramos conscientes do potencial que temos, deixaríamos de ter eses retraídos a hora de facer cousas novas. Pois moitísimas gracias, Hugo, por achegarte a Vai de Lugo, foi un auténtico placer. Aprendemos moito. Pois eu tamén aprendín, e gústame compartir, e gústame que haxa xente como a vos, eu sempre aberto a colaborar, e o compromiso que vos digo, donde este medrar, pois habrá provincia, habrá ganas de facer as cousas medrar. Moi ben, pois... Moitísimas gracias, foi un chegamos placer. ao final. Gracias, chicas. Gracias.